Asistimos ao debate máis, non sei como calificalo para non faltar o respeto a ninguén, pero absurdo, quizás, de esta legislatura. Non ten ningún sentido que os estemos aquí con esta tramitación vía urxente dun artigo que non se quiso debatir na lei do solo, non se quiso buscar unha solución. Había, dende logo, por parte de todos os grupos, manifestación expresa de a intención de chegar a un acordo que solucionara non só o problema que tiña Vigo, sino moito máis. E máis, se chegou a propoñer que compareceran técnicos, que viñera a consellería, que se lle deran voltas con informes legais, técnicos e de todo tipo para buscar unha solución. E foi o Partido Popular quen se negou a traballar nese sentido. Con lo cual, o Partido Popular o único que pretendía era impoñer a súa redacción que liquidaba de forma rápida todo o trámite sin contar nin cos concellos nin co a poboación dos concellos. Ese é o resumen do que pasou na lei do solo e o resumen de por que se nos trae aquí ahora esta situación. Unha situación que eu non digo que o Partido Popular non teña ningún dereito a emendar. Eu creo que é bo e ademais é sano como separación de poderes, que o executivo e o legislativo non teñen porque se poden emendar perfectamente o grupo que apoia o goberno, o propio goberno. Pareceme que non ten ningún problema, o que me parece dende logo chamativo é que esas enmendas se fagan a través agora dun proxecto de lei cando se negou a negociar coa posición. En canto aos textos alternativos presentados, é certo, hai unha variación dos días de exposición e dende logo creo que 5 días arriba ou baixo non pode ser o problema e que a máxima garantía está no maior plazo de exposición, sobre todo a cidadanía e os concellos para que podan traballalo, así como me parece importante que se sea o pleno do concello quen deba aprobalo e que se leve a día sempre a avaliación ambiental estratégica. En canto a teoría de que este proxecto de lei que tratamos hoxe se encamiña só a iniciativas públicas, pero a experiencia, por desgracia, o que nos ten demostrado é que moitas veces esas iniciativas públicas responden única e exclusivamente a intereses privados concretos que se justifican como de interese xeral para a cidadanía. Temos máis dunha experiencia, por eso a miña intervención, por eso creo que todas as garantías que se podan introducir nesta lei son poucas. En canto a que si o grupo mixto non lle preocupan os problemas de Vigo, si nos preocupan os problemas de Vigo, pero sobre todo nos preocupa que por improvisacións, por intereses concretos, puntuais, que están hoxe encima da mesa, poñas en perigo o futuro do urbanismo de Vigo. Unha cidade que leva medrado toda a vida sin un plan urbanístico, que é un auténtico caos, e así está como está, e que o Partido Popular pretendía aumentar aínda máis este caos e desprotexer máis os intereses das persoas. Polo tanto, eu espero que polo menos o meu voto será para que las iniciativas que dan máis garantías e que dan máis prazo para que contesten os cidadáns e para a actuación dos gobernos. E en canto a administración expropiante, considero que debe de ser a administración promotora e non o concello. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Alternativo.